A Asociación Chantada Contra o Cancro quixo lembrar que este domingo 22 de outubro se celebra a primeira andaina solidaria en beneficio deste colectivo. O prazo para anotarse neste roteiro de 5 km é accesible prácticamente para calquera persoa, incluso con algunha doenza que non comprometa a súa mobilidade. Está aberto de Icauxoves 19 de outubro na página web championshipnorte.com. O percorrido será no contorno Ribeirao da adega colaboradora con dado de sequeiras enchantada e o custe da inscripción e de 5 euros que irán destinados a accións e funcionamento da asociación Para recoller os identificadores, que serán precisamente unhas camisolas en lembranza desta causa, as persoas inscritas teñen que presentarse ás 9:45 na Praza de Galicia, de onde partirán os autobuses cara Adega, Condado de Sequeiras ás 10:15 da mañá.